fai. Entre a primeira e a segunda hai un gran escalón hacia arriba. En este momento pues, podemos acreditar a presencia de 255 empresas de 20 países. A nós nos interesa moito que os mercados identifiquen Galicia coas enerxías renovables, e por eso estamos apostando desde Silleda con esta feira, sin dúbida, nos trae as máis novedades en iluminación exterior, en mobilidade a través de coches e de automóviles que se mueven con enerxías renovables, e nada máis e nada menos todos os sistemas, por suposto, técnicos de calefacción, de auga, tamén electrónica na industria. En definitiva, temos un bo conxunto de empresas galegas, empresas que estamos ante un evento que nos interesa muchísimo, porque Galicia é a segunda comunidade autónoma de enerxías renovables de España, e porque Galicia está cumplindo hoxe xa todas as directivas da Unión Europea que se exixen a partir do ano 20, e porque Galicia hoxe xa está cumplindo o consumo